Boa tarde. Boa tarde. Benvidas e benvidos ao Museo de Pontevedra. Don Enrique Monteagudo, presidente da Real Academia Galega, don Rafael Domínguez, vicepresidente da Deputación de Pontevedra, profesor Ramón Villares, académico e querido profesor de moitos de nós. É para nós unha honra que a sección de Historia da Real Academia Galega escollera o museo como sede da xornada que abre o seu ciclo Momentos da Cultura Galega. A Academia elixiu a Castelao como protagonista desta primeira xornada, confirmando o seu papel como eixo arredor do que se configura boa parte da historia cultural e política do século XX en Galicia. É unha elección oportuna por estarmos a celebrar este ano, no 2025, o ano Castelao, conmemorando o 75 aniversario do seu pasamento. Pero tamén porque o seu pensamento, a súa obra artística e literaria e a súa acción política seguen a apelarnos hoxe a todos nós. Os anos de exilio, nomeadamente a última década da súa vida, que pasou principalmente en Buenos Aires, con unha etapa clave na biografía de Castelao. Alí, ao tempo que esmorecía físicamente, agrandábase a súa figura como gran referente da defensa de Galicia da República, unha dimensión que non deixou de medrar logo da súa morte ata os nosos días. Os seus anos en Buenos Aires, a pesar do pouco tempo e escasos folgos que lle deixaba a súa dedicación á política e a súa saúde dedicada, foron tamén tempo de producción creativa, debuxos, pinturas e, sobre todo, a ocasión de pechar e publicar algúns dos seus máis importantes textos. Co pensamento en Galiza, publicado como sempre en Galiza, Os vellos non deben de enamorarse e As cruces de pedra na Galiza. Algúns destes aspectos son os que trataremos nas intervencións de hoxe, que non esgotarán o moito que se pode afondar nesa década de exilio en Argentina, pero que, sen dúbida, achegarán puntos de vista estimulantes para quen queira afondar. Quero agradecer a todas as persoas participantes nesta xornada a súa presencia no museo. A Xosé Manuel Núñez Seixas, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, e especialmente ao profesor Ramón Villares, director da sección de Historia da Real Academia, e a Enrique Monteagudo, o seu presidente, por facer unha vez máis desta casa a súa casa. Aquí está a memoria de Castelao, os seus documentos, a súa biblioteca, a súa obra plástica e literaria, e aquí está a vontade de honrar, investigar, debater e difundir a súa obra. Grazas á Real Academia Galega por entendelo así. Moitas grazas a todos. Moi boa tarde, vou ser moi breve, señor vicepresidente da Diputación, directora do Museo e colega da Academia Ramón Villares, boas tardes a vos por achegarvos nesta heroica tarde, digo heroica porque realmente para sair da casa hoxe que hai que coller folgos, para participar nesta sesión que recordo a Castelao, que organiza a sección de Historia da Real Academia Galega. A verdade non se precisa de elaborar unha xustificación moi requintada para explicar por que a Academia Galega honra a Castelao neste ano que as institucións declararon como ano na súa memoria, porque ademais o ven facer ao Museo de Pontevedra, como nos acaba de recordar a súa directora, un dos centros, é o centro realmente onde máis obra de Castelao se conserva, o custodio en boa medida da memoria e do patrimonio material e artístico de Castelao. Agora mesmo eu acabo de vir de revisar os dous orixinais da obra de teatro Os vellos non deben de enamorarse, que realmente fascinantes, que espero que, grazas ao apoio da Diputación, poderemos ver publicados pronto. E teño traballado en moitas ocasións, comezando por cando fixemos aquela edición crítica de Sempre en Galiza, en que estábamos, entre outros, o profesor Villares e eu, no equipo que a elaborou. Por tanto, como digo, non creo que necesitemos unha moi elaborada xustificación disto. Para cortar un pouco a presentación e dar lugar ás intervencións, simplemente agradezo á Deputación de Pontevedra polo seu apoio á Academia, o Museo por acollernos hoxe, aos profesores que nos van a acompañar e a todos vos por estares aquí. Moitas grazas.
Hola, boas tardes, autoridades e todos os presentes. Só direi dúas palabras para manifestar o meu contento porque non podía haber outro lugar mellor que este para falarmos de Castelao, que non fose o Museo de Pontevedra, en certo modo tamén a propia cidade de Pontevedra, de modo que aquí se xuntan moitos afectos e moitos recordos que el tiña e que tamén os seus estudiosos e os seus leitores e todos os que o coñeceron ou que coñecemos de forma inmediata por os libros debemos facer presentes agora. Realmente Castelao tivo 3 lugares onde morou bastante tempo e onde deixou unha pegada moi grande. O primeiro foi Rianxo, naturalmente, alén da Argentina, onde estivo alá na Pampa un tempo non moi extenso. O segundo foi Pontevedra, que creo que marcou a súa vida para sempre. Nesta boa vila morou 20 anos e aquí se formou non tanto artísticamente, pero sí intelectualmente. E tivo algúns profesores informais, podemos decir, como Losada Dieguez ou como Sánchez Cantón e outros, que lle deron eso que el considerou en algún tempo, cando se refería ou lle escribía a risco, eu son o outro eu teu. É dicir, que el realmente se formou intelectualmente e políticamente sin estar nunha militancia práctica e activa en Pontevedra. E, finalmente, os últimos 10 anos morou en Buenos Aires. E Buenos Aires, onde case non fixera máis que pousarse baixar do barco e volver a coller o seguinte a fins do 19, principios do 20, foi onde desenvolveu unha tarea que foi superior, penso eu, a que fixo en Pontevedra e, desde logo, a que fixo tamén en Rianxo. E é desta última da que nos vamos ocupar, inaugurando aquí tamén unha serie de sesións que serán anuais, máis ou menos, que chamamos Momentos da Cultura Galega. É dicir, para chamar a atención sobre figuras, obras, institucións, en fin, é un pouco laxo isto, pero que na tradición da historia intelectual europea costúmbrase a reivindicar moito esta idea, e creo que tamén nos temos que non só falar das persoas, a veces tamén das obras que fixeron, do contexto no que se fixeron e, naturalmente, tamén da repercusión que tiveron no adiante. E a de Castelao, neste sentido, foi extraordinaria. Non vou xa adiantar o que os meus ilustres colegas dirán nesta sesión, pero é evidente que en Bos Aires Castelao fixo traballo intelectual, traballo político e traballo societario. E é destas 3 cousas que se vai falar aquí. Traballo intelectual que non o desenvolveu, non o iniciou ali, que fora iniciado moito antes, quen dice que as Cruces de Pedra, ou sobre todo sempre en Galiza, que xa levaba moitos anos traballando nel. Desde logo, o traballo político foi superior, penso eu, ao que fixo durante a República, especialmente durante a Guerra Civil, que foi el, xa na Guerra Civil, o verdadeiro líder do galeguismo republicano galego na península, na parte republicana, e despois en Bos Aires, naturalmente, exerceu ese papel, pero foi capaz de darlle unha forma institucional co Consello da Cultura, co Consello de Galiza, que, no fondo, é a obra máis difícil e quizá máis esquecida, a que realmente lle dá máis valor á obra a executoria política de Castelao desde aquel até hoxe, por máis que hoxe non exista o Consello de Galiza, nem moitas outras cousas. De modo que, por todo isto, por ter ali publicado, ademais, esas 2 obras singulares que somos sempre en Galiza e as Cruces de Pedra na Galiza, ben merece que se considere. Creo que non poderemos facilmente repetir un momentos con tal densidade como a que hoxe vai ter con Castelao, pero vamos a intentar que non este moi por abaixo. Pero, bueno, para empezar, creo que Castelao, Pontevedra, Museo, é o mellor marco, e por todo isto estou moi agradecido á acollida do museo e tamén a que os meus colegas de mesa participen nesta sesión de Pontevedra hoxe. Grazas. Bueno, boas tardes por dicir algo. Dá un pouco de vértigo estar aquí sentado con estas cabezas pensantes, a verdade. 100 anos vai cumplir de aquí pouco o Museo de Pontevedra e unha das primeiras medidas
das que eu me sinto realmente orgulloso é nomear unha muller por primeira vez en 100 anos como directora de museo. Dende logo, estou francamente contento co traballo que está desenvolvendo a directora, pero temos feito moitas cousas. Temos recuperado a Bienal de Pontevedra, temos dous retos enormes, que son Santa Clara e os edificios centrais que van cambiar a contorna e a cara do Museo de Pontevedra para os próximos 100 anos, pero unha das cousas das que levamos moito tempo traballando e que nas próximas semanas se vai asinar é que veña a Pontevedra a derradeira lección do mestre de Castelao e que vai a estar aquí exposto durante 3 meses do verano do 26. De aquí unhas semanas vamos ir a Bos Aires a asinalo. E traer este cadro non é casual, é fruto de traballo e, sobre todo, é fruto dunha intención. A primeira intención é que ese cadro dialogue co resto das obras de Castelao. Temos aquí a maior cantidade de obra de Castelao e, dende logo, poder ver o seu original, o pé do cadro argentino, o cadro de Bos Aires, creo que é moi importante. O segundo, é moi importante, é para afondar na figura de Castelao e da obra de Castelao. En terceiro lugar, é para falar do que lle sucedeu a Castelao, falar de memoria histórica. Non pode suceder, como sucedeu en algún momento, que digamos que ali é o que aparece asesinado un profesor. Ali quen aparece asesinado é Bóveda, polo tanto, temos falado coa Fundación Bóveda para aproveitar e que se fale desa vertiente política, crítica, que ten que ser crítica dentro do Museo de Pontevedra e do que ali sucedeu. Polo tanto, temos que aproveitar para falar de memoria histórica da figura de Castelao, non só como artista, sino como político que foi. E a última, e quizáis non tan coñecida, porque creo que aínda non se anunciou, estamos a traballar para reforzar os lazos coa xente de Argentina e, sobre todo, para ver se conseguimos facer, por primeira vez na historia, unha catalogación de todas as obras que hai de galegos que estiveron ali, que neste momento, por desgracia, nin sabemos o 100%, nin coñecemos o seu estado. Por lo tanto, o museo vai liderar esa catalogación de todas as obras argentinas. Por lo tanto, creo que para mí é un orgullo que xente de tanto nivel veña aquí a casa de todos os pontevedreses, ese faro de cultura que ten que ser o Museo de Pontevedra, a falar da personaxe que lle dá nome a este edificio, que é Castelao, e, dende logo, é moi agradable ver xente de tanta calidade aquí neste museo. Moitísimas gracias a todos. Boas tardes, por dicir algo.